E toca falar da xenda roqueira musical para a fin de semana. Creo que sano costume, como todas as... Aquí só temos sanos costumes en Radio Culleredo, e unha delas é falar no nome do rock and roll todos os xoves con Fernando Sampedro. Don Fernando, moi bo día. Moi bo día, aquí estamos, sí señor. Xa dispostos a rockear duramente outra fin de semana, outra fin de semana que hoxe xa é jueves destes que se chaman agora os modernos, non? Sí. Así que pois xa podemos arrincar hoxe os nosos fastos, saraos e estipendios diversos. E hai moito estipendio, hai moito sarao para esta fin de semana? E a verdade é que estes días congrégase unha boa representación, ademais variadiña, para todos os xeitos, tendo incluso dúbidas para elexir en determinados días, como son hoxe mismo xoves e sábado hai dúas propostas. Bueno, imos con elas, sin máis dilación. Se alguén ten dúbidas, pois a ver se ya aclaramos un pouquiño. Bueno, a ver, arrancamos hoxe. Hoxe mesmo, sí, a ver que temos hoxe. Arrancamos hoxe mesmo con, dúas fechas, dous concertos que vai ofrecer no Coliseum, xa dentro da súa xira de despedida, Ola e Adiós, pois un vello coñecido da afición como é Joaquín Sabina, non? Parece que se está anunciando como última xira que vai levar a cabo. Hoxe xoves xa están esgotadas as entradas, xa de fai tempo. Creo que queda algún ticket para o sábado todavía, o sea que chequeade as tiqueteiras e as redes sociais, porque ou esa páxina oficial de reventa de entradas máis barata da que calquer particular pon a súa, que comprou de fai 2 meses e non pode ir o día do concerto por lo que sexa, a pon a venta sempre un pouquiño máis barata o que che permite esa web, nunca por encima do precio real, non? Ticket swap, que se chama. Vale, seguro que aí aparece alguna. E pois xa digo, estará hoxe e o sábado Joaquín Sabina, que vello coñecido da afición. Eu recordo que nos anos 90 pois viña todos os anos, cando non era en festas de María Pita, pois era o Coliseum, ou viña a Ferrol, ou a Santiago, o sea, andaba por Galicia todos os anos. Foi un never ending tour, non, o que levou a cabo Sabina nos 90, nos seus mellores anos, e agora, xa un cascadiño, pero creo que paga a pena a todos os que nos gusta Sabina, non? Isto quizás sexa unha sorpresa para moitos dos nosos ointes, que a min me guste Joaquín Sabina, pero sí me gusta. Claro, por que non te iba a gustar? O contrario, non? O contrario, ten moito desas lendas do rock and roll, un aura inconfundible, e ademais decías antes de Galicia e de Coruña, creo que unha das súas cancións, Pacto entre Caballeros, se di, e el mesmo parece que tamén fomenta esa lenda de que a escribiu despois dun encontro en Coruña, non? Forma parte da lenda, non? Da lenda urbana, efectivamente. Sí, hai que reivindicar as lendas rurais, que xa está ben de tanta lenda urbana. Tamén é certo. Pois non sei se será certo ou non. Tamén parece ser que tivo unha moza coruñesa. Estuvo vinculado á cidade, lle gusta, e está claro que aquí ten moitísimos fans, non? Que iremos agora pois a velo o gallá, que non sexa a última vez, pero entre a súa edade e o seu estado, pois todo apunta a que efectivamente pode ser, non? Esperemos que non haxa que suspender, que non lle pase nada, como xa ocurriu creo que foi fai 2 anos, que tivera que retirarse despois da cuarta ou quinta canción nun concerto. Esperemos que non suceda nada e podamos disfrutar de Sabina. Eu o sábado non podo ir, hai máis opcións, pero hoxe xoves, imos a despedir ao señor Sabina como se merece, non? Non sei se en cada concerto fará repertorios distintos, non o sei.
non se anunciou como tal, porque a veces se fai cando así un artista fai doblete na mesma cidade, pois, bueno, a veces só anunciar dous repertorios distintos, non? Para que os fans pois tamén vexan dous concertos diferentes. Non sei se será este o caso, non importa. Esa Sabina, evidentemente non vai ser como nos 90, pero vai ser algo entrañable, estou absolutamente convencido. E bueno, pois se hoxe vos apetece concerto, pero non tedes entrada para Sabina, ou simplemente xa estades atos del, ou non vos convence, pois dadevos unha volta polo Garufa, porque non, hoxe non vai Feijóo. Canta bola se lle deu a eso. Bueno, eso quere dicir que o Garufa, a sala, bueno, é unha sala popular, non? Sí, din que o importante é que falen dun. Eu son desa opinión, O importante é que falen dun, aínda que sexa ben. Eso. Bueno, o Garufa, é dicir, o Garufa ten unha programación e ten unha popularidade na comarca e na cidade importante. E agora, ao mellor, pois tamén a nivel nacional. Exactamente, é porque 4 trolls por non chamarlles outra cousa das redes sociais pois anden por aí facendo chistes e chanzas e que non volverán a esa sala, millor que non volvan. Bueno, o importante é ir a escoitar música e disfrutar, e punto, non? Exacto. O coruñés Carlos Childe, non? Que está aquí esta temporada, xa sabemos que reside, pues, pasa a maior parte do seu tempo en Nova Orleans, onde emigrou xa fai máis dunha década ali a empaparse da música que realmente lle gusta a él, non? Da música americana. Bueno, claro, ali xa fixo carreira tamén, e de vez en cando, pois, volve a súa cidade natal, aquí a Coruña, e mira, pois, ven acompañado, hoxe ofrecerá un recital no Garufa, Carlos Childe, acompañado de Joe Lasty, que é un lexendario veterano batería da Preservation Hall Jazz de Nueva Orleans. O sea, unha marching band das máis coñecidas, non? De bandas callejeras, se chama así, marching band, son esas, sempre que vemos un documental sobre Nova Orleans, esas bandas que van pola calle, non? Sí. Pero logo tamén actúan en auditorios, evidentemente, bueno, pois, teñen moito prestixio ali na cidade. Bueno, pois, vai ser unha noite de música de Nova Orleans, evidentemente, de Zydeco, de música criolla, cajún, blues, vamos, a Carlos Childe non fai falta descubrilo a estas alturas, un portento, e bueno, pois, co acompañamiento dun colega de Nueva Orleans que é unha figura relevante na estea daquela cidade, pois vai ser unha maravilla, unha preciosidade de concerto, estou seguro, pero a veces vémonos na tesitura de ter que elexir, e hoxe pois é o turno de Joaquín Sabina, no meu caso, pero vamos, que estaría encantado ainda que solo pudera pasarme 20 minutos a ver a Childe e a Lasty. Non dá o tempo nin o corpo para todo. O corpo ainda dá. O que non dá é a vida, claro. Bueno, pero o corpo tampouco te podes multiplicar esta a vez, o sea que... Non. Bueno, esperemos que haxa... Que Carlos Childe, pues, a próxima vez que veña, pues veña tamén acompañado de algún outro colega de Allende los Mares, non? Efectivamente. Bueno, pues eso sería hoxe, así xa para arrincar a fin de semana longa. Bueno, mañá venres descansamos, veña, que hai unha, bueno, igual vos pode interesar, non sei se quedan un par de plazas disponibles todavía. Bueno, os máis fans de Joaquín Sabina teñen por partida doble ás 5 da tarde no Mardi Gras unha masterclass do seu batería, que, bueno, é necesario apuntarse previamente, e que, xa digo, creo que si queda algunha plaza disponible neste momento, pois poden ser un par delas, non máis, están a punto de esgotarse, pois son plazas moi limitadas. E bueno, mira, tamén para seguir en modo Sabina, no Garufa tamén,
precisamente, xa tamén coas entradas esgotadas, un tributo a Joaquín Sabina, non? A cargo de Sabinaria, que é unha banda galega xa ben coñecida e recoñecida, non? Por estes lares que actúa frecuentemente, pois aproveitando que está o mestre na cidade, pois ten ese día libre, pois aí no Garufa, quen sabe, igual aparece o homenaxeado, quen sabe. Pois, imagínate. Imagínate. Bueno, tal como é el, podía ser, pero tal como está non sei. Claro, noutros tempos se podería apostar que pasaría por ali a tomar unha copa. Seguro. Pero a día de hoxe igual prefire quedarse no hoteliño descansando tranquilamente, que xa non está o pobre Joaquín para tantos trotes, non? Entón, pois, bueno, pero quen sabe? Bueno, pois eso sería o venres, que mira, é un plan así entre medias que tampouco está nada mal, non? Pois non está mal. E chegamos ao sábado. O sábado tamén temos tesitura para elegir, bueno, por un lado, o concerto de Sabina tamén, e logo por outro temos, mira se é variado o menú estes días, que tamén no Garufa, esta é a semana do Garufa, volve, bueno, veñen prácticamente cada ano e pico, pois unha banda que tamén conta cunha boa lexión de seguidores, de fieles, que é única, prácticamente única no panorama do pop rock nacional, e non fan nin pop nin rock, fan tango. Estamos falando de Malevaje. Malevaje, sí, claro. Señor. Malevaje, que non recorda sobre todo aqueles dous primeiros discos nos que o líder, o creador de Malevaje, Antonio Bartrina, pues, estaba acompañado pola sección rítmica de Gabinete Caligari. Perdón, eran Ferni Presas e Di Clavo. Foron durante os primeiros anos de existencia de Malevaje, eran a sección rítmica que acompañaba a Bartrina, non? Pasou o tempo, o único que Bartrina seguiu co proxecto, pouquiño a pouco, a base de visitar a cidade, pois fíxose un pequeno nome aquí, xa digo, son habituales as súas visitas, siguen sendo unha banda de tango, pero con espírito de rock and roll tamén, non? Ainda que eu teño eses dous primeiros discos de Malevaje que comentaba, sí, eu non son fan do tango, pero é que estes discos entraban en perfecta consonancia ademais cos de Gabinete Caligari no seu momento, non? Aquelo que decían que practicaban rock torero. Etiqueta que sempre me pareceu máis peyorativa que outra cousa, pero bueno, aí estaba, non? Era o que se comentaba na prensa da época. Bueno, pois Malevaje chegan de novo á cidade este sábado no Garufa, pois unha sesión de tangos en formato cuarteto, non faltará o bandoneón, instrumento típico do tango, e pois unha noite diferente, non? Que despois de ver a Sabina hoxe, pois un pouquiño de tango, ese baile máis, o de bailar non é o meu, que eu teño dous pés esquerdos, pero me gusta ver a xente bailar, non? E sobre todo, pois, se bailan ben, neste caso o tango, pois pode quedar un espectáculo tanto en riba como en baixo do escenario do Garufa, pois moi divertido, moi apetecible e moi sensual, non? Así que Malevaje por un lado, no Garufa este sábado a partir das 10 da noite. Outra opción interesante, moi interesante, sí, señor. Evidentemente, pero que decir, que diste, é que, mira, o sinto, é que o tango non é o meu, e Sabina tampouco. Eu prefiro, a ver, onde hai metal? Onde hai heavy metal este fin de semana? E, pois o temos tamén na Sala Filomatic, o sábado, tamén a partir das 10 da noite, pois un triple cartel, formado por unha banda local, logo unha banda residente en Ferrol, con músicos da comarca de Ferrol, que os binfaianos, son divertidos, é verdade, que o fan francamente ben, non? E teñen un nome que suxerente como é Schwarzenegger.
Sí, sí, como Arnie, se chaman Schwarzenegger. Hai que pronuncialo ben, hai que pronuncialo ben, Vale, é complicado, non? Schwarzenegger. Non, Dilo así. pero digo que cada vez os seguidores cada vez, vou a un concerto, vaya rollo, non? Ter que O pronuncialo. concerto de Schwarzenegger, Que tipo de música fan? metal, é metal tirando a extremo, pero cun punto de diversión e sano cachondeo, que lle senta moi ben. Además, no seu merchandising teño unha camiseta de cando os vira fai anos, bueno, aí se ve a camiseta, pois é unha especie de Schwarzenegger, de Arnie, satanizado, non? moi divertida tamén. Bueno, pois Schwarzenegger, que fai tempo que non visitan a cidade, estarán aí, pero o cabeza de cartel da noite, pois é unha das bandas, sí, se pode decir que máis en forma, máis de moda, sempre falando dentro do underground, do panorama metálico en España nos últimos 2 anos. Son os asturianos Aneuma, liderados pola espectacular vocalista Laura Alfonso, con membros de outra banda tamén reputada na escena thrash metal, que era os tamén asturianos Legacy of Brutality. Vale, pois este proxecto, Aneuma, levan 2 discos, bueno, é unha banda en constante crecemento, que incluso xa está asomando a cabeza polos grandes festivais non só do país, sino tamén a nivel internacional. E bueno, pois é a súa primeira visita a Coruña, xa digo, estarán na Sala Filomatic, serán os últimos da noite, o sea que incluso hasta dá tempo a, que é o que vou facer eu, a estar un ratiño no Garufa co tango e pasar do tango ao heavy metal de Aneuma, a noite e o día, non? Sí, querer es poder, non? Entón, pois, un doblete así totalmente diferente. Do tango ao heavy metal. Me apetece ver a Neuma, ademais en sala pequena, na Filomatic, decimos, na súa primeira visita á cidade. Ademais, mira, publicouse Antonte o vídeo, un pequeno vídeo, un teaser, non de anuncio da edición do ano que ven do Resurrection Fest, que está a pique xa de confirmar, bueno, as primeiras bandas que formarán o cartel do 2026. Nese vídeo, un vídeo cortiño de escasamente 1 minuto, que se pode ver un home e unha muller correndo por un maizal, cual película de Stephen King, como se os estiveran perseguindo algo, un ente descoñecido. Bueno, pois ese home e esa muller son a cantante e o baixista de Aneuma, precisamente, non? Son os protagonistas dese teaser de avance do Resurrection Fest, o cal pois nos leva a pensar que formarán parte da próxima edición do Resurrection Fest. Evidentemente. Todo indica, claro. Por suposto que non van ser cabeza de cartel ni nada, pero bueno, entrarán dentro do horario de bandas españolas, que é ata media tarde, pero o importante é estar aí. Pasiño a paso. E bueno, pois a Neuma, a verdade é que o éxito que están acadando, aínda que sexa a nivel underground, é moi merecido. Son unha banda que fluctúa, combina moi ben as voces naturais coas guturais, ten cancións, que é o máis importante, ten cancións potentes, poderosas, suxerentes, atentos a súa proposta, porque se están posicionando como das bandas máis interesantes do estilo, das que temos agora en España, que tampouco é que iba a decir que non andamos sobraos. Si andamos sobraos, porque hai centos e centos de bandas practicantes de heavy metal, non, en España, pero realmente boas hai moi pouquiñas. Entón, bueno, pois as poucas que hai, unha vez que separamos o grano da palla, pois cuidadas un pouco,
a Neuma están neste primeiro grupo. Así que, bueno, pois son 3 días pois, variadiños que poden culminar ao grande, pero non acaba aquí a festa, Ah, non? Ainda hai máis? non, ainda hai máis. A etapa epílogo, imos decir, que sería o martes. O martes, bueno, xa hai que ir hasta Santiago, porque aí estará a encarnación actual na Sala Capitol, o martes 23, a encarnación actual de Dr. Feelgood, legendaria banda, que, home, a ver, é que a maioría dos seus membros originales xa morreron. Morreu Wilco Johnson, morreu Libri Jocks. Entón, bueno, hai quen di que é unha mera banda tributo. Bueno, porque non está ningún membro dos originais, están membros que sí, levan anos, vale, pero a ver, con ese repertorio que teñen Dr. Feelgood, os creadores do pub rock, non? Así chamado pub rock festivo, cerveceiro, e a toda pastilla, pois moi británico, moi de raigambre británica, pois, claro, os máis puristas dicen, eso non interesa. Bueno, os que non somos tan puristas e simplemente nos gusta disfrutar das cancións, das bandas, bueno, tamén, pois iremos a botarlle un vistazo a esta encarnación actual de Dr. Feelgood, porque xa digo, con ese repertorio que teñen, que é infalible, nada pode sair mal, e se lles permite levar o nome da banda polo mundo, será por algo, e nós non somos quen para discutilo. Así que Dr. Feelgood, evidentemente, eu os vin no ano, pode ser no ano 89, que non recordo, fai moitísimos anos, na calle de Cristal de Laracha, sí, tocaran ali. Ninguén sabe como chegaron ata ali, pero tocaron ali. En bus ou en coche? Non, fora con colega, en coche. E bueno, pois daquela ainda estaba o seu cantante, Libri Jocks, agora xa falecido. E bueno, pois imos recordar, non, aquel concerto que sendo novos, un dos poucos actos internacionais que chegaban aquí á cidade ou aos arredores, pois había que ir a velos, non? Cando nos enterábamos, porque eu sempre o conto, é moi triste, pero é que é así. Cando os Ramones tocaron na Coruña, no ano 92 ou 93, eu non me enterei. Pero eso. Pero ti. Que mo perdín porque non me enterei. Pois non había redes sociais, pois te enterabas das cousas porque chas comentaba alguén ou as vías no periódico. Bueno, pois coincidiu que neses días non me enterei, non vin cartéis, non sei que estaba facendo, pero me enterei do concerto o día seguinte porque o vin na prensa. Bueno, ti tamén, noto que entón ti tamén tes un pasado un pasado oscuro, non te enteraches de que viñan os Ramones. Sí, me fustigarei por elo toda a vida, Outra vez que actuaran no Playa Club no ano 81 con Los Suaves como teloneiros, no seu primeiro concerto, ademais, bueno, moi mitificada esa noite, cara, eu era moi neno, aí non puiden ir, tiña 11 anos, a ver, non. Entón, pois, mira, volveron 11 ou 12 anos despois, eu non me enterei. Bueno, pois que se lle vai facer? Pero sí me enterara de Dr. Feelgood. O martes reviviremos, nos acordaremos de Wilco Johnson, de Libri Jocks, e bailaremos todas esas grandes cancións que, por exemplo, forman parte dese magnífico disco en directo do ano 77 chamado Stupidity, non? Que si alguén quere introducirse na discografía de Dr. Feelgood, eu lo recomendo fervientemente porque non parará de mover os pés. Bueno, pois temos moitas recomendacións para esta fin de semana longa, pero eu creo que o disco da semana yo temos que dedicar ao mestre, non hoxe? Home, pois sí, non? Evidentemente, grandes propostas para este fin de semana, pero a veteranía é un grado, Joaquín Sabina pois, mira, non me dou en prenda sin decilo, o noso Bob Dylan, non? Por
chamarlle de alguna maneira. Mira, pois podemos decir ata a semana que ven unha das cancións que non creo que soe nestes dous concertos que vai dar na Coruña, o gallá, pero non creo. Pero, sin embargo, é unha das miñas favoritas. Non porque mencione o Real Madrid, el é do Atleti. El é do Atleti, pero nesta canción Eva tomando el sol, a canción que abría o seu disco El hombre del traje gris, un dos meus favoritos. Logo cada un ten o seu LP favorito, as súas cancións favoritas. Bueno, ese LP, esta canción, pois é dos meus, non? Entonces, pois neste Eva tomando el sol, aí escoitaredes esa pequena referencia ao Real Madrid Benfica. Bueno, pues con Joaquín Sabina pechamos esta recomendación intensa e ampla para fin de semana no nome do rock and roll con Fernando Sampedro. Grazas, Fernando, ata a semana que ven. Ata a semana que ven, unha aperta, boa fin de...